Todos en silencio, prevenida a acción. Calquer tipo de agrupación que aporte é, sobre todo, manter viva a comunidade. É algo vivo, vai entrando xente, vai marchando xente, e iso, un concello como o de Arteixo, supón ter vida, sobre todo ter vida. A xente daqui, que é todo xente moi cercana. En 10 anos que levo, pois xa casi son como da familia. Sempre sabes cando alguén lle pasa algo, chámalo, pregúntase que tal está e preocupaste por eles. Nacín, crieime e vivín toda a miña vida aquí en Arteixo. Que hai cousas que sí se poderían mellorar? Eso sempre, como en todas as cousas. Pero tamén hai moitas cousas que melloraron muitísimo. En xeral, moi contenta co meu pobo. Moi orgullosa de ser de Arteixo.